Do 1 ao 11 de agosto celebrarase a edición número 30 do Campamento Urbano de Amencer, unha iniciativa que supón un alivio para moitas familias ourensas no eiro da conciliación e que ten sobre todo unha perspectiva social, o ser gratuito e aberto. Os nenos da chave, que di o informe Duco, que se quedan na casa solos porque os dous pais traballan, o campamento urbano leva 30 anos combatindo iso. E moitas veces se nos ha confundido simplemente con divertir, que divertimos e o pasamos ben, pero é un campamento que dende a súa orixen, por ser gratuito, aberto e adaptado aos horarios de cada rapaz, estamos conseguindo que moitos rapaces que se quedarían sós na casa, porque os dous pais traballan ou teñen que estar aí, poden socializarse, poden enriquecerse. Amencer, nunca, sempre dixemos educadamente, pero vamos a dicirlo esta vez directamente. Cando hai saídas, os animadores, antes de comer eles, miran quen non ten bocata. E todos os anos damos entre 10 e 20 bocatas. É dicir, hai 10, 20 rapaces que veñen ao campamento urbano e non traen comida. Non os marcamos, nin sabemos quenes son, nin nos interesa. Pero os animadores saben que en cada grupo miran educadamente, rindo, tes comida, tal, tal, e mercamos e levamos máis comida. O ano pasado polo urbano pasaron 1.029 participantes entre nenos e monitores. Para os 65 deses pequenos, 669 en total, o campamento foi a única actividade lúdica que tiveron no verán.